En concreto, estamos a falar de investimentos dentro do programa Resurve, un programa que impulsamos dende a Xunta de Galicia que consiste en investimentos directos por parte do Instituto Galego de Vivenda e Solo. Aquí, en concreto, no caso de Betanzos, estamos a falar da rehabilitación de 3 edificios, 2 edificios na Rúa Cerca, un edificio na Rúa Clérigos, en total un investimento de 1,2 millóns de euros por parte da Xunta de Galicia en materia de rehabilitación para vivenda social. Eu creo que podemos decir que cumplimos coa palabra dada na última visita que fixemos aquí. Nos comprometimos a que as obras iniciaran este ano, as obras de rehabilitación en 3 edificios aquí na Rúa Clérigos e na Rúa Cerca, pois se inician esta mesma semana, ten un plazo de execución de 12 meses e, polo tanto, podemos decir que no verán do ano 2018 Betanzos, o casco histórico de Betanzos, terá 6 novas vivendas rehabilitadas e 3 novos locais comerciais. Estamos tamén traballando nos proxectos do resto das vivendas que son propiedade da Xunta de Galicia neste casco histórico e traballando na estrategia de rehabilitación na que estamos a desenvolver. Na Xunta de Galicia, recentemente, pois distribuímos os fondos para as áreas de rehabilitación integral en toda a comunidade autónoma. Betanzos pois ten asignado 156.000 euros para esos fondos. En total, na provincia da Coruña, estamos a falar de 4,8 millóns de euros para as áreas de rehabilitación integral.